O Breogán está de estreo e non só porque inicia unha nova etapa na ACB logo de 12 anos, senón porque estreara no seu partido do domingo ante o Juventud, a nova vestimenta que lucirá durante toda esta tempada. Co lema Lugo cambia, os celestes levarán o nome da provincia por toda España. É verdade que pues, vai viaxar por todo o estado pues, levando pues, o nome de Lugo e da provincia pues, por todo o territorio nacional. Iso creo que é importante, pues, bueno, ten un retorno creo que importante de cara a promocionar Lugo para turismo e para actividade económica. É que en Lugo hai moito que ver e gozar. Multitude de recursos artísticos, patrimoniais, culturais e paisaxísticos. E tamén unha xente en continua evolución. Lugo cambia desde o momento en que temos unha biodiversidade moi grande, temos unha paisaxe para tomar en conta dende as praias hasta a Ribeira Sacra, pasando polo pulmón importante que é a Reserva do Caurel, a Reserva da Biosfera, e como non, o cambian as súas xentes, o cambian as súas personas, porque somos capaces ca nosa forza, ca nosa entidade, de que a provincia cambie e cambie para ben. Durante o transcurso do partido ante Juventud, emitirase o vídeo da campaña posta en marcha pola Deputación, para atraer novos visitantes ao territorio lucense protagonizado por Martín Barreiro. Pero a viaxe de Lugo cambia é infinita e non remata aquí hoxe, porque aínda temos moitas sorpresas que vos amosar. Estamos traballando niso e aínda quedan moitos recunchos que visitar, moitos segredos que compartir, só tedes que estar atentos. Moitas grazas por deixarme compartir con vos esta viaxe infinita. Lugo cambia con nós, Lugo cambia con todos e agora tamén co Breogán. Seguimos en ruta. A primeira parada, o Pazo dos Deportes de Lugo, domingo ás 5:30. E xa saben, atacamos e defendemos todos. Porque tamén existen maravillas por debaixo dela.